Punto noveno, moción do BNG sobre a RPT. Portavoz nacionalista, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Pedimos ao día seguinte do pleno do mes pasado que se nos deran, naquel pleno se asegurou por parte do goberno que as prazas do persoal laboral temporal do Concello habían que dar fora da nova relación de postos de traballo que se está a negociar, e ao día seguinte, os 2 días de rematar, de celebrarse esa sesión plenaria, pedimos toda a documentación sobre o tema para ver, efectivamente, en base a que se facía unha afirmación dese calibre, desa trascendencia. A día de hoxe seguimos en ela, vai prácticamente un mes, menos un par de días desde aquelo, a lei di que en 5 días, se non se nos manifesta a oposición, temos que ter a documentación, mas fomos incapaces de dar con ela e nin sequera se nos contestou onde podíamos dispoñar dela. En consecuencia de todo o anterior, traemos ao pleno a ver se así conseguimos que se nos informe con algo máis que unha opinión de parte respectable, máis opinión de parte e de bon entender neste caso fora do concelleiro delegado de persoal. E nese sentido pedimos tamén que o secretario emita un informe sobre este tema, porque nos parece moi preocupante confirmar esta afirmación que se fixo na pasada sesión plenaria pola trascendencia que ten para determinados servizos que son emprestados fundamental ou íntegramente por persoal laboral temporal neste Concello, temporal porque, ao longo de 30 anos, 15 nuns casos, 10 noutros, 7 e medio noutros, non imos entrar na casuística posto por posto, non se quixo, non se soubo, non se puido, non se desexou actuar atallar esta situación con todos os problemas, xa digo, que implican a día de hoxe e de hoxe en diante, que é o realmente preocupante. Entón, basicamente, queremos que se nos conste con papeles o que hai e que a Secretaría nos informe das consecuencias legais que iso, de ser certo, pode ter tanto para os traballadores como, fundamentalmente, para os servizos que o Concello empresta a veciñanza a través de, xa digo, dependencias e servizos ocupados práctica ou totalmente por este tipo de persoal. En ese sentido, xa digo, instamos a que se nos facilite toda esa información sobre ese tema e recabar informe da Secretaría sobre o asunto e as posibilidades que poida haber para regularizar a situación do persoal laboral temporal do Concello, facultando a alcaldía e a concelleira en quen delegue a facer o que sexa preciso para cumprir estes acordos. E polo de agora máis nada. Gracias, señor alcalde. Valoramos positivamente a moción. Se nos ten falado deste tema e nós temos comentado xa en varios plenos, é algo que está aí e que nun momento dado vai estopar en vir aquí. Mais alá da información que pode ter este pleno, ao final a RPT debe ser algo consensuado con os representantes dos traballadores e entendemos que o maior esforzo que pode poñer o goberno é en chegar a un acordo cos traballadores. Xa hai anuncio que se non hai un acordo cos traballadores e cos seus representantes para a RPT, este grupo non vai votar favorablemente a ele. Entende que hai formas de chegar a negociar e a falar. Maiormente porque creemos que non están abertos todos os cauces para esa negociación e creemos que hai un problema serio de comunicación por parte do goberno, xa non cos traballadores, en determinados aspectos, incluso a veces que a cidadanía. A veces as cousas non hai máis camiño que un para levarlas adiante. O problema está en como se leva adiante ese camiño. Os erros pasados son, evidentemente, e hai unha culpa grande, e así non o mellor das persoas que están levando agora o tema, pero sí no grupo político que está gobernando agora mesmo, que no seu momento hai determinadas cousas que se fixeron mal ou moi mal. Pero incido e repito, máis alá da información que nos poida aportar aquí aos grupos que estamos neste pleno, que xa digo que vamos votar favorablemente a esta moción, sí que valoraríamos que se informara máis claramente aos traballadores. E non informar non é chegar con ultimátums dicindo é o que hai e como non hai outra forma de facelo, vamos facelo así. Hai formas de comunicar as cousas, hai formas de ir pouco a pouco limando as perezas e chegar a acordos. Eu digo pola experiencia sindical que pouca ou moita que teño. E nós, como Betanzos en Común, valoraremos, lóxicamente,
esa negociación que pode haber cos traballadores, porque entendemos que hai posibilidades de chegar a acordos, nada máis. Portavoz de Betanzos non. Levamos xa un tempo que se vai informando por parte do Concello sobre o tema de RPT, que non é o mesmo que mostrar información, non? É sacar as nosas conclusións. Polo que a nós tamén nos gustaría, sen ter que imprimir por soporte electrónico de papel, xa estamos servidos a chegada da información e o conseguinte informe do secretario para ver a posibilidade dunha regularización do persoal laboral temporal do Concello. Nada máis e moitas grazas. Portavoz Popular. Gracias, señor alcalde. Bien, vemos que lo que solicita es la información necesaria. De igual manera, nosotros también hemos registrado varios escritos en relación a estas cuestiones y a las cuales no se nos contestó tampoco. Hemos solicitado al Ejecutivo que nos reuniera de forma inmediata junto al Comité de Empresa y empresa concesionaria de la elaboración de la RPT para que nos informaran al detalle de la delicada situación por la que están atravesando un gran número de empleados laborales por encontrarse supuestamente en una situación contractual de fraude de ley. No es normal que estas cuestiones de solicitud de información tengan que venir a pleno, ya que claramente es una situación bochornosa que se tenga que dar de esta manera, más aún cuando se trata de una grave problemática que afecta a una importante parte de esta administración y en donde el alcalde o concejal de personal ya nos tendría que haber convocado para explicar esta situación, ya que no está encima de la mesa desde hace una semana, sino que ya llevan con este asunto varios meses y de momento pues no sabemos nada. Verdaderamente lamentable la transparencia con la que están actuando. Nos gustaría que además de entregar esa información que solicita en este caso un compañero de corporación, al igual que al resto de los que conformamos la oposición, se comprometa en este punto a convocar de inmediato a las formaciones que tenemos cabida en esta corporación para dar las oportunas explicaciones e información de cuál es la situación real e intenciones que tienen desde el Gobierno local para dar una solución a esta grave situación. Muchas gracias. Portavoz Socialista. Ben, é certo, estamos ante un asunto de vital importancia, asunto que entendemos que non se debe de politizar, pero, bueno, neso estamos. Vou empezar pola última intervención da voceira do Partido Popular, que di a multitud de fraude de lei que hai na actualidade. Mire, a RPT que teóricamente estaba en vigor, que era do 2008, aprobou o Partido Popular. Dixen en 2 plenos que non era responsable o Partido Popular, que seguramente non, que estaba no certo que votou algo que tiña informe favorable naquel momento, pero naquel momento os 56 empregados que agora están en fraude de lei xa estaban, co cual non cargue e non escurra o bulto. Fala de lamentable transparencia. Debo dar outro dato. No ano 2008, cando entraron no goberno, os representantes sindicais do persoal laboral denunciaron o convenio colectivo no ano 2008. Saben cantas xuntanzas fixo o Partido Popular? Xa non digo co resto dos membros da corporación. Cos propios representantes sindicais? Ningunha. Lle denunciaron o convenio e non tiveron nin a gentileza de convocalos. E o volveron a reiterar en setembro do ano 2008 e nada, nin se lles contestou aos representantes sindicais. Pediron unha xuntanza para tratar suba salarial e se houbo por funcionarios, por persoal laboral, cero. Fala o representante de Betanzos en Común de problemas de comunicación. Mire, nunca houbo tanto nivel de xuntanza entre parte sindical e parte do goberno como se está a dar. Ademais, neste aspecto, se realizaron xuntanzas individuais con cada persoa, con cada traballador, por 2 veces por parte da empresa. O delegado de persoal informou en 2 asambleas convocadas polo goberno a todo o persoal da situación. A empresa se reuniu como mínimo de forma individualizada e privada con todas as representacións sindicais e se están a manter unha serie de xuntanzas según se vai avanzando na elaboración da RPT de forma continuada. Se está a falar de que hai que negociar e consensuar, e neso estamos. A proposta que fai o goberno da RPT é un borrador que hai moito que pulir e moito que acordar, supón uns 175.000 euros,
as demandas que se nos fan desde certas centrais sindicais supera o medio millón de euros. Estamos falando xa do capítulo de persoal que está preto do 50%. Non sei se o Concello terá a forza económica para poder levar a cabo unha subida de máis de medio millón de euros. Nos estamos, e así o demostramos na aprobación do convenio colectivo, onde non se lle subiu nada aos funcionarios, e si se lle subiu ao persoal laboral en torno, na masa conxunta, en torno a 70 e pico mil euros, cando o límite era menos de 40.000. Era pouco, non é suficiente, pero vamos a tratar de dar pasos e de ir millorando a situación de todo o persoal, e neso estamos. E agora vou a facer unha pequena explicación de cal é a situación, que xa fixen non na anterior sesión plenaria, sino nunha anterior a pregunta do voceiro de Betanzos en Común, que isto non salta por a pregunta do BNG, sino que salta nun pleno anterior por unha pregunta do voceiro de Betanzos en Común. O Goberno adxudicou un contrato de asistencia técnica, o segundo que adxudica, o primeiro rematouse, que non se rematou con a elaboración dun RPT, posto que deu tempo a elaborar o acordo regulador e o convenio colectivo. Logo da adxudicación, esta empresa se reuniu con cada un dos traballadores do Concello, co goberno local, obviamente, e con todas as centrais sindicais, e entregou un borrador de RPT, que lle foi entregado aos sindicatos para que lle dieran divulgación a todos os empregados, no que xa había unha ficha persoal. Máis transparencia que esa, creo que non hai, máis información que esa non hai. Se abriu un plazo de alegacións para que os sindicatos e cada traballador ou traballadora presentaran as súas demandas. E así se fixo, se volveu a manter outra ronda de contactos. E logo de recoller todas esas demandas que se diron e escoitar as diversas opinións, comenzaron as xuntanzas de negociación entre o Goberno e a representación sindical, que a asistencia, obviamente, da empresa adxudicataria, para tratar de consensuar diversos aspectos. Que tipo de RPT se quería? Si unha RPT única e exclusiva de funcionarios na que se ascribiría o persoal laboral a unha praza de funcionario de forma temporal para a posterior funcionarización, dependendo da legislación, ou unha RPT mixta na que houbera plazas de funcionarios ocupadas única e exclusivamente por funcionarios e plazas de persoal laboral ocupadas polo todo o persoal laboral, incluído o temporal, mediante unha inscripción por decreto da alcaldía. Se acordou ir a unha RPT mixta. Ben, despois se seguiu negociando os grupos en función das novas titulacións e as súas equivalencias, é dicir, obviando xa as licenciaturas e as diplomaturas e ir aos graus e as súas equivalencias antigas. Os niveis e a fase actual de negociación na que estamos, que os complementos específicos e os factores a ter en conta neses complementos específicos. Naquel momento no que se estaba discernindo sobre o modelo de RPT, xa tiñamos claro que a parte sindical prefería ir por unha mixta e se veu a forma da ascripción. E aí é cando a empresa chega á conclusión de que non existe un RPT, posto que se publicou no ano 2008, era un cadro de persoal. E vou a reiterar, foi na época do PP, o PP votou segundo os informes, pero o que non consinto é que nos veñan a dar leccións agora, cargando a nós de algo que fixeron eles. Ben, ese RPT, na que se publicou no ano 2008, era un cadro de persoal que se lle dominaba RPT e no que non fora negociada, que non contiña un marco retributivo do persoal ao servicio do Concello, non había unha descripción nin un organigrama proposto, non tiña unha valoración individualizada de cada posto de traballo, nin unha memoria económica. Simplemente decía nivel, grupo, posto e funcionario ou laboral. Non había nin complementos específicos, nin salarios, o que acabo de decir, non estaba valorado. E esta afirmación a empresa, a afirmación da invalidez da RPT do ano 2008, a avalan cunha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Castela e León, Burgos, Sala Contencioso Administrativa, sección segunda, sentencia número 151/2014 do 13 de xuño, que establece as diferencias entre cadro de persoal e RPT. Polo tanto, non se pode partir dunha RPT que non existe para ascribir as persoas en fraude de lei. Pero, inda que houbera RPT, ao non estar escritas, non se pode ascribir sen máis. Claramente, é mellor traballar nunha nova RPT que tratar de converter o cadro de persoal publicado naquel momento e que se denominou RPT en tal documento. Así, decidiuse traballar nunha RPT completa e aprobar de forma inicial os postos que se poden incluir, é dicir,
48 funcionarios, 8 laborais con sentencia de indefinición e 5 laborais fixos. E xa ter definido os postos dos 56 traballadores e traballadoras que non se poden ascribir na actualidade. Estamos negociando o documento completo, non só o que se pode ascribir, senón o total, para que xa queden as bases asentadas. A pregunta total, que se pode facer respecto aos traballadores e traballadoras que están en fraude de lei? O que está claro é que o Concello non pode crear vacantes na RPT e ascribir o persoal laboral en fraude de lei a postos creados, porque para realizar unha ascripción temporal teñen que ser indefinidos. E debe de haber unha sentencia judicial, tal e como se regula na Lei de Orzamentos do ano 2017, na súa disposición 34, nos apartados 2 e 3, e que di o seguinte. Vou a lela en castelán. 2. Los órganos competentes en materia de personal en cada una de las administraciones públicas y las entidades que conforman su sector público instrumental serán responsables del cumplimiento de la citada normativa y en especial velarán para evitar cualquier tipo de irregularidad en la contratación laboral temporal que pueda dar lugar a la conversión de un contrato temporal en indefinido no fijo. Asimismo, los órganos de personal citados no podrán atribuir la condición de indefinido no fijo a personal con un contrato de trabajo temporal, ni al personal de empresas que a su vez tengan un contrato administrativo con la administración respectiva, salvo cuando ello se derive de una resolución judicial. 3. Las actuaciones e irregularidades en la presente materia darán lugar a la existencia de responsabilidades a los titulares de los órganos referidos en el apartado segundo, de conformidad con la normativa vigente en cada una de las administraciones públicas. Non obstante, se podería facer unha conversión administrativa de contratos laborais temporais en indefinidos non fixos, tal como se pode apreciar no informe xurídico elaborado polo catedrático de Dereito Administrativo da Universidade da Coruña e colaborador da empresa adxudicataria. Que implica isto? Facer unha oferta de emprego público conlevaría facer unha oposición para ter praza en propiedade e isto non é o que quere o persoal a día de hoxe, tal e como se deriva nas xornadas de traballo para a negociación da RPT e, sinceramente, este goberno é da mesma opinión. Preferimos elaborar unha RPT e que o persoal laboral que vai ao xuzgado e cando veñan as resolucións judiciais incorporadas á RPT xa preparada. Por outra banda, a vontade deste goberno é non despedir a ninguén, aínda que non foran ao xulgado, quedarían fora da RPT, pero seguirían regularizados polo convenio. E, a súa vez, nunha desas xuntanzas, na última que convocou o goberno para informar a todo o persoal, e en especial ao persoal laboral, porque era o que máis preocupado estaba, se lle ofreceu a posibilidade de que os que non estiveran na RPT se recollera na estrutura retributiva do convenio en vigor, habería que modificar o convenio, o complemento específico que se acordara nesta RPT trasladalo a esa estrutura retributiva do convenio e para que así non houbera diferencias de si estás dentro da RPT ou non en función dos salarios. Nestes momentos, aínda se está traballando cos sindicatos en mesas de traballo, queremos traballar sin interferencias de ti a ti, eles cas súas demandas e nós valorándoas e intentar chegar a un acordo total. Polo tanto, o documento non está rematado, non hai unha proposta definitiva de nova RPT, polo tanto, a Secretaría Municipal e a Intervención Municipal non informaron sobre algo que ainda non existe. Nada máis, señor alcalde. Portavoz nacionalista. Honestamente non sei que me arrepía máis, si que un cargo eleito dunha corporación que sai dunhas eleccións diga que non se pode facer politizar un asunto que compete a un órgano composto por representación política ou que lle chame directamente interferencia aos funcionarios que teñen que velar pola legalidade e á propia corporación. Non sei que me arrepía máis. Sinceramente, quedo sin palabras. E, desde logo, de todas as explicacións extensas e detalladas, agradecémolas, nós entendemos que urxe máis que nunca que o secretario do Concello nos informe sobre toda esta cuestión, porque se todo isto se deriva dunha opinión verbal dunha empresa que está facendo un contrato pero non hai nada en firme, se fan afirmacións dese calibre e se afirma sen rubor que se vai deixar fora cos efectos que ora detallarei pois 56 prazas de persoal e demais, a mí me parece que isto require moito papel e que sobran as palabras colgadas do aire, sinceramente. Dito isto, o que non me explicou é por que se pedimos información hai un mes nin sequera se dignou a respondernos. Mire, non temos nada de todo iso, porque además pedíamos se non existía documentación que o dixera expresamente, que contestara. E escribir unha carilla dun folio, non mata a nadie, palabra. Claro, ese é o desprezo ás interferencias que representan esta corporación, non? Ben. Dito isto, a cuestión de convidar, xa non lo dixeron varias persoas que traballan no Concello, que a solución que lles ofrecían vostedes era forzalos a ir ao xulgado e pouco menos a ver que che sai,
lamentable. E claro, a ver, é que o problema o gallá fora negociar con interferencias ou non negociar con interferencias. O problema é para os servizos públicos que van quedar sin persoal a causa desa decisión política de facer un RPT, unha relación de postos de traballo, que obvie esas 56 prazas de persoal laboral temporal que leva, pois eso, 30, 20, 15, unha porrada de anos que obviamente fan evidente que son postos estruturais do Concello e para nada persoal temporal, non? Eso é o problema. E vamos poñer exemplos en fila para vermos exactamente que significa isto. É dicir, que pasa se mañán unha praza desas de persoal laboral temporal que desempeña os seus cometidos na escola infantil municipal se xubila e non hai un RPT que contemple pois precisamente esa plaza de persoal laboral non temporal, porque é obvio que non é temporal. Que pasa se se xubila e non existe esa praza na RPT? Pois directamente que virán vostedes efectivamente cun informe deses que hai que seguir como palabra revelada de divinidade de que tenemos que privatizar el servicio. Oh, vaya por Dios. Claro. E isto parte de unha xénese, ten un desenvolvemento, señor Vázquez Lorenzo, xa sei que este argumento non lle vai gustar, parte dunha xénese, ten un desenvolvemento e ten un remate que este que vostede acaba de suxerir ou esbozar na súa intervención, señor concelleiro de persoal. Entón, claro, supoño, isto é pura especulación, que naquelas prazas de persoal laboral temporal que non é temporal, que queden fora da RPT e que por conseguinte non haxa praza para cubrir, se lles leva a idea, cubrirán como cubriron esa praza inexistente do patrón da embarcación municipal. Supoño que outras moitas pois non seguirán o curso que xa dixen de un informe que é en realidade un par de páxinas da Biblia que hai que obedecer e cumprir a pés juntillas, como se di coloquialmente, pois ese sí, entón privatizarán os servizos. Esta é a trascendencia de contemplar dun xeito ou doutro esta cuestión, non é baladí. Non é que a negociación que aprete máis ou menos un sindicato ou que vostedes queiran negociar sin interferencias, como dixo en alusión á Corporación dos Funcionarios Municipais. E hai outro problema, que os traballadores municipais non teñen por que estar obrigados a presentar unha denuncia para que se contemple que ocupan unha praza que veñen desenvolvendo 5, 10, 15, 20 anos, non vou entrar en casuísticas concretas, porque alguén fixo as cousas mal e porque os contrataron daquela maneira, non vou entrar tampouco nas motivacións, e que porque se mantiveron esas circunstancias, pois eso, 30, 20, 15, 5 anos. E agora, as consecuencias efectivamente é que teñen que ir, se queren que se lle reconoza a súa condición de que son traballadores laborais pero non temporais, pois vostedes a solución que lles dan polo que acaba de explicar e polo que nos trasladaron despois de algunha desas xuntanzas é vai xulgado, decía outro, pleitos teñas e os gañes, non? Que se di tal, para ter o que en definitiva pois é algo que xa tiñan que ter. Entón, e o problema que isto conleva de deixar esas 56 prazas fora de RPT, insisto, é os servizos, que quedan os servizos colgados no aire, sin persoal para cubrir, pois baixas eventuais de todo tipo de especie. Tampouco vou entrar a desenvolver o tema, isto non é unha tese sobre función pública. Entón, a cuestión é, nos pedíamos información a xeito, está moi ben que desta explicación aquí no pleno, pero isto require ter papeliños na mesa para falar con todas as sabendo todas as consecuencias, todos os matices e todas as implicacións que isto resulta, máis si esta afirmación que vostede fixo no pleno mes pasado, cando lle preguntei, cando debatíamos a privatización do servizo de limpeza, creo que era, nos colexios, máis cando toda esta afirmación e todas estas circunstancias se revelan de algo que comentou de viva voz, pois o persoal da empresa de RPT, que pois dirá, pois mira, que ben que temos negocio aquí para unha tempada, moi lexítimo e moi respetable, pero que desde logo non é como coa información e cos soportes cos que debe traballar unha administración pública. E nese sentido, pois xa digo, convocáronnos. Volvo un pouco a onde empezábamos o debate esta sesión plenaria, non? Este tema, que é un tema, volvo a decir, utilizando unha expresión que ven moi grande, que é un tema de Estado, que afecta ao futuro, a curto, medio e longo prazo o Concello de Betanzos como administración, vostedes o despachan sin interferencia, xa non lo dixo moi ben, e para outros temas que son
bastante máis prosaicos, poño por caso as 6 reunións que levamos, creo, sobre o 800 aniversario do traslado da cidade, nos reúnen cada 15 días, e xa digo, estes temas que afectan a servicios fundamentais do uso cotián para ter un mínimo benestar como veciñanza, pois non dan media. E non só non dan media, senón que nin sequera contestan, non tengo intención de dicirte absolutamente nada del tema. Entón, esa cuestión. E eu creo que é moita hora en esta cuestión de deixar de escorrer o bulto, que se aprobou a RPT que había pero que non había nos tempos do PP ou nos de María Castaña, insisto, porque ahora, por desgracia, pouco nos amaña e asumir as responsabilidades. As responsabilidades son porque efectivamente vostedes son o goberno, teñen que traer unha proposta, unha solución e darnos a corporación e a veciñanza unha información que polo motivo que sexa decidiron furtarnos. E iso é realmente o contido desta moción, realmente ese, pedir a información que nos furtan. E non porque se olvidara, porque o tema leva vindo, xa vostede o dixo, aberta ou sesgadamente en varias sesións e levan tempo traballando coas traballadoras municipais tamén a cuestión. Entón, pedimos que se nos dé a información que nos furtan, simple e llanamente, e que ni sequera teña, xa digo, a educación de contestar, non xa penso dar. E máis nada, señor alcalde. Portavoz de Betanzos e Común. Gracias, señor alcalde. Perdón, pero teño os bronquios algo tomados e a veces me costa. Vamos a ver, a situación laboral que había nos traballadores deste concello hai unhos anos era a hecatombe. O sea, estamos falando de que neste concello o fraude de lei era algo habitual e normal dentro da contratación aos traballadores, superando períodos de tempo e cousas así que facían que tuveran que ser indefinidos. Eu digo porque o coñezo, pero que neste concello, e repito, o que von decir é duro, pero non están acusándoos a vostedes, vale? Enténdese que ven de tempo atrás e que funciona así. Neste concello se ten dado un móvil laboral a traballadores por parte de outros traballadores e se ten dado traballadores que cobran salarios, digamos que son razonablemente altos, por non decir unha barbaridade, porque eu son representante sindical e sempre dixen que todo o mundo cobra o que merece, pero razonablemente altos, con unha titulación inferior e traballadores que con unha titulación superior a eses outros cobran salarios moito menores facendo o mesmo traballo, non nos confundamos. Aquí había un pifostio e sigue habendo tremendo, e digo pifostio porque creo que é a palabra máis axeitada, non porque sea fora do habitual, porque o pifostio o que hai. Tremendo no tema laboral, se chegou a un acordo de convenio, eso é favorable e eso valorámoslo positivamente, pero agora estamos con un tema de RPT, con unha empresa que non ten experiencia neste tema, porque non a ten. Dígame o que me diga, non a ten, por moitos asesores que veñan da universidade. E lle digo porque coñezo, e además non asesores, profesores de Dereito da Universidade de Coruña. Por suerte, podo contalos como asesores porque son amigos, non por outra cosa. Non me podo permitir económicamente eso. Pero eu sei como estaba isto, porque antes de entrar como concelleiro, traballaba única e exclusivamente sindicalmente e a mí me chegaba aos oídos a situación do Concello de Betanzos. Cando vostede me fala de falar cos representantes dos traballadores, unha cousa é reunirse e outra comunicarse. Eu, lle digo por experiencia persoal, teñome reunido centos de veces coa miña empresa e comunicado decenas solo. Quere dicir que hai un abano moi grande de reunirse a comunicarse. E poden ter acordo, e poden chegar a acordos, e poden falar do que queiran. O tema é que agora estamos falando de RPT, e a RPT vai traer problemas. Un deses problemas é que ten traballadores en fraude de lei. Eses traballadores podían solucionar a súa situación denunciando. Que pasa? Que agora se asustaron porque de golpe ven que ven unha RPT encima e que teñen que denunciar para poder acadar eso. Antes deberon de denunciar. Eu sempre lle dixen a todo traballador que está en situación irregular que denuncie, porque é a única maneira de manter e ter dereitos. Que pasa? E é entendible por min e por calquera que a xente ten medos, vale? Agora perden o medo porque ven unha posibilidade de que pase algo peor. Entón, como ven esa posibilidade, se perde o medo e se vai a denuncia. Non é baladí que agora poidan choverlle denuncias ao Concello de Betanzos por esa situación en fraude de lei. Que, repito, está perpetuado ao longo dos anos, non é da esta corporación nin da anterior, é algo que é de costume xa casi no propio Concello, incluso época do Partido Popular e anteriores, non é
non é algo, digamos, que se lle poida achacar só a este goberno. O problema que ten este goberno é que ten que navegar con eso e chegar a un acordo. O que lle dixen eu como grupo é que nós vamos a votar favorablemente a un RPT que se acorde cos traballadores. Non lle estábamos pedindo que teña que tomar unhas actitudes, nin lle estamos dando unha orientación hacia onde ten que ir. Simplemente lle explicamos cal é a nosa posición e entendemos que debe de negociar cos traballadores que son os máximos afectados. Lle agradezo moito todo o que me ten comentado, pero irónicamente gran parte desas cousas sabémola porque nós tamén pedimos reunións co outro lado. E cando me fale de reunións, non me fale de grupos sindicais. É comité de empresa. A mí me dá igual ao sindicato que pertenzan. Por sorte ou por desgraza, teño íntimos amigos en todos os sindicatos, máis alá do que poida pertencer eu ou do que teña maioría neste concello. É comité de empresa que é os representantes de todos os traballadores, eleitos por todos os traballadores. Pero aquí veñen vicios traídos de moi atrás. E veñen medos traídos de atrás, porque aquí había traballadores que viñan a traballar con medo, non a vostedes, non o entendan mal, repito, isto é algo histórico incluso, non estou falando desta corporación nin deste goberno, para que non se me entenda mal, que tampouco quero que nadie se sinta agraviado porque estamos falando de algo que conozo desde que era un chaval, por suerte ou por desgracia en política me movín desde os 17 anos ou mellor, ou 18, e pois fun conocendo a historia do que hai por aquí detrás, ou nas faldas do concello. Por eso, quero que entendan, non lle estamos botando a vostede a culpa, simplemente lle decimos que hai unha falta de comunicación, porque creemos que a pode haber, e porque ahora mismo, casualmente, están se facendo moitas denuncias, se van facer moitas máis para mirar o tema dos postos de traballo. O mellor, hai que parar e darlle unha pensada, solucionar o problema que ven de fondo e a RPT sacala con cuidado, tranquilidade e acordada. Sei que é complicado, porque hai intereses encontrados, e evidentemente vostedes representan os intereses, espero que así sea, os intereses da cidadanía de Betanzos, e os representantes sindicales teñen a obriga de defender os intereses dos traballadores. O meu partido, o meu grupo, como de esquerdas que somos, lóxicamente, estamos polos dereitos dos traballadores porque entendemos que o Concello ten que ser o máximo garante destes. Por qué? Porque é o que ten que dar exemplo de cara á empresa privada. Neste caso, o Concello de Betanzos ata agora non foi exemplo ningún do que debía de ser o trato aos traballadores nin as condicións dos traballadores, porque neste Concello sabe vostede, e é coñecedor por lógica, que hai xente que cobra salarios, e repito, sabémolo porque a nivel sindical traballo, pero non é cuestión de nombres, sabemos que cando se di traballas no Concello, que sorte tes? Eu prefiero o meu salario estando fora que non o que cobra algunha persoa que traballando neste Concello. Digo que a dignidade ten que partir do Concello cara fora. Xa o conseguiron un pouco con un acordo no convenio. Fagamos un esforzo para que ahora a RPT saia acordada cos representantes dos traballadores. Digo cos representantes, non con un sindicato ou con dous. Nada máis. Portavoz de Betanzos, non? Portavoz popular. Sí, bueno, en resposta ao que mencionou o concelleiro do PSOE, voulle dicir que eu non son experta en legislación de contratos no ámbito laboral. Pero, bueno, pareceme un poquinho lamentable equiparar 4 anos de goberno con 30, máis ou menos. Entón, creo que o que agora toca é poñerse as pilas e solucionar a problemática de 71 ou 70 traballadores, ca angustia que teñen moitos deles, co medo que teñen, e ca preocupación que teñen eles e as súas familias. Nada máis que engadir. Portavoz socialista. Vou empezar ao revés outra vez. Me di lamentable comparación. Eu me refería, o que é lamentable é que o persoal, os representantes sindicais do persoal pidan que se denuncien un convenio colectivo e pidan que se lles reciba e que en 4 anos non se lles convoque. Iso é o que é lamentable. Non, estou falando do ano 2008. Polo tanto, non estou comparando 30 anos con 4. Estou dicindo que vostede califica de lamentable o que estamos a facer, que é negociar. E o que fixeron vostedes foi nin siquiera contestarlles. Mire, chegamos no goberno no ano 2011. Cando chegamos, se había cercenado as revisións médicas ao persoal.
Cando se lle reclamou ao goberno do Partido Popular, se lle contestou: estades todos dados de alta na Seguridade Social, facedos análisis no centro médico. Eso é o respeto do persoal que se tiña co persoal. As axudas sociais, as do ano 2010, as tivemos que resolver en xullo do ano 2011. Chegamos ao goberno e a toda esa xente que agora tanto defenden que ten que estar dentro da RPT, a que estaba fora, que non era parte estrutural, non cobraba os trienios, e o recoñecimos nós. Aquelas persoas que estaban fora da RPT non cobraban axudas sociais. Con nós as cobraron, con informes favorables. Lles denunciaron o convenio colectivo, nin os convocaron. Aprobamos un acordo regulador, aprobamos un convenio colectivo no que, sí, os salarios son baixos, a maior parte dos salarios son baixos. Nese convenio colectivo, os salarios máis baixos e os dos maior titulación, que había unha diferencia brutal, foron mellorados. Con esa estrutura retributiva había bastante persoal que lle salía a cobrar de máis. E se lle mantivo, obviamente, só faltaría que se lle rebaixara. Pois neso estamos agora tamén. No, persoal temporal si se lle podería, pero non íbamos a ser tan cercenadores, eso nin de broma. O sea, aquí partimos sempre de que o que se está a cobrar se respeta como mínimo. Eso xa é oro de lei. Fala de acordo cas centrales sindicais, co comité de empresa. A RPT se está negociando con funcionarios e con persoal laboral. Se negocia nunha mesa xeral de negociación. E as mesas xerais de negociación, como vostede sabe, están representadas as centrais sindicais con representación no Concello e as máis representativas. Que a súa representatividade, pero non se negocia co comité de empresa, se negocia cas centrales sindicais. O gallá, teñamos o acordo do comité de empresa, que iso implica que o temos ca CIGA e que o temos con UGT. Pero o gallá tamén o teñamos con comisións obreiras e co CESIF. No, e logo o persoal funcionario non pertenece a este Concello. No, estamos negociando un documento no que hai funcionarios e persoal laboral e que hai que atender as demandas e tratar de cumprir as demandas de todos, pero negociando, sobre todo con honestidade, que é o que estamos a facer, e tratar de solucionar o problema. Neso estamos. Se está levando máis tempo do que queríamos, pero puxo vostede o exemplo. Tomen o tempo que necesiten e quiten un documento acordado. Neso estamos. Cal é unha cuestión que distorsiona isto? A xente interpreta algunha RPT mellora salarial segura. E non é así. A RPT é o documento administrativo no que se recolle a estrutura organizativa do goberno. Perdón, do Concello. Sobre as interferencias políticas que decía o BNG, primeiro, en ningún momento me referín a interferencias dos funcionarios, en ningún momento me refería a interferencias políticas da demagoxia que está a levar o bloque nacionalista nos últimos 8 anos en cuestións de persoal, para tratar de quitar rédito político, que seguramente yo quitaría o rédito político nestes últimos 8 anos. E me estou a referir a cando puxo o grito no ceo e pediu que se cesara este delegado pola contratación do persoal do convenio de cooperación da Xunta e que se pidieran informes á Xunta, á Diputación, aos asesores xurídicos. Faltoulle un análisis de sangre. E lle deu a razón ao Concello. E por que digo interferencias? Porque con este tipo de afirmacións o que está é dándolle falsas expectativas ao persoal que quedou fora daquelas probas. Falo das interferencias políticas dando notas de prensa sobre o proceso de selección do Obradoiro de Emprego, cargando vostede contra funcionarios municipais e contra funcionarios da Xunta de Galicia que foron os que seleccionaron aquel persoal e dándolle falsas expectativas ás persoas que quedaron fora daquela selección, tanto docentes como alumnos. E estou falando cando se lle enchía aquí a boca no pleno de novembro do ano 2016, instando a este goberno a que no plazo dun mes trouxera un convenio e un acordo regulador, cando sabían que estaba en intervención e que estaba xa a punto de emitir o seu informe, e cando chegou a este pleno, ca disculpa de o Bloque Nacionalista Galego non o vota favorablemente porque non hai RPT, xa éramos coñecedores antes de que vostede, o pleno anterior, se lle enchera a boca desa situación,
colleu e non votou a favor dun documento que estaba acordado co comité de empresa. Fala de que obrigamos ao persoal a presentar a denuncia. É a única fórmula que hai legal para que dentro da administración pública alguén que está en fraude de lei, que é temporal, e sabemos todos que é estructural, pero non o podemos facer por decreto da alcaldía, a única fórmula legal é con unha sentencia judicial. Fala das sentencias. Sí, aquí a este Concello chegaron sentencias de persoal. A única deste tipo foi o recoñecemento dunha categoría profesional dun locutor de radio que volvo ao pasado, pero é así, porque o Bloque Nacionalista Galego colleu o locutor de radio e o meteu na OMIX, de técnico de informador juvenil. Nada máis. Simplemente anunciar que o Partido Socialista vai a votar en contra desta moción debido a que os informes terán que vir cando o documento este elaborado. Señor secretario, que se someta a votación. Sométese a votación o punto 9, moción do BNG sobre a RPT. Votos a favor? En contra? Son 7. Empate. Se vuelve a segunda votación. Se somete nuevamente a votación. Votos a favor? En contra? Voto de calidad del señor alcalde. En contra. Sí. Un minuto. Sí, lamentar que nos neguen a información da corporación. E eu, cando falaba de interferencias, foi o que vostede dixo, e que había interferencias. E nós, cando pedimos a reprobación para vostede, foi por negar que había sentencias de remisión do Gromir, e, por desgracia, para vostede e para min, está grabado. Cando denunciamos que se incumprían as bases de contratación do Concello para determinadas prazas de contratación temporal, era por iso, e nós non lle fomos vender a ninguén, vamos a darche ti a praza. Un ve o pecado en outro, E despois, desde logo, hai máis formas de facer as cousas que as que vostedes están a dicir, e por eso pedimos os papeles que acaban de negarnos, simplemente. Muy breve. Ni medio minuto me leva. Muy breve. Hubo doble de tempo. Ni medio minuto, simplemente... Mire, un momento, perdón. Non lle podo admitir eso porque vostede non cortei. No, mire, non cortei a ningún portavoz. Estábamos nun tema suficientemente importante para que a ningún portavoz e usted, eu non lle dixen para nada que terminara. A ningún portavoz. Así que, por favor, pediríalle que retirara eso que acaba de decir. Eu os teño medidos. No, mire, pero usted parou cando estimou oportuno. Non o parei eu. Home, no tempo que temos fixado. No, mire, pasáronse todos bastante, exceptuando, creo que de Betanzos Novo e de Betanzos en Común e o Grupo Popular. Mire, retiro porque é relevante o asunto, realmente, pero non é así. Bueno, pero deixémonos de estar facendo afirmacións dese tipo. Moi rápido. Simplemente, é certo que o BNG presentou unha alegación sobre a elaboración dunha praza temporal. O informe da Secretaría foi que se fixo conforme a lei. E as amenazas que fai vostede normalmente de que o retira eso ou que vai ao xuzgado, o invito eu agora, porque acaba de insinuar que nós non lle fomos a vender a nadie esa praza. Vostede dixo que fixen por eso, para sacarlle rédito político, para venderlle a conveniencia a alguén. No. Dou non entender. Dixen que bueno, un momentiño. Non cabe debate aquí. Eu non intervirrumpo. No, pero mire, o debate terminou. No, que me parece un cachondeo que non estén respetando os tempos de tal, porque ahora hai que votar entonces que asunto importante para dar máis tempo que asunto non importante. Bueno, arte da oratoria, decir, no tempo efectivamente, creo que se terminou este punto do orde do día. Señor secretario, punto siguiente.